Son 30 anos de convertir este lugar en un lugar de visita obrigada durante o mes de agosto, non? Cando falamos de alfarería non falamos só dun oficio ou dunha actividade económica. Falamos de moito máis e falamos sobre todo de patrimonio, e en iso está tamén involucrado este concello con esta mostra. Aquí hai historia, aquí hai cultura, aquí hai comercio, aquí hai xente boa, digna de ser respetada e un comercio, ademais, dos que xa non hai e que aquí sigue existindo. Moitas gracias, queda a feira inaugurada.